Moitas gracias, mestre, por estas palabras tan, tan acaídas e tan ben perfiladas e tan ben fiadas como sempre. Efectivamente, despois daquela ópera prima que foi a biografía de Florencio Delgado de pois pasaron moitas cousas, entre outras, pois estar nas letras galegas e eh? aquí hoxe en 2022 por mandato da da academia e ao mesmo tempo nun escenario do exilio mexicano que falta facía. Eh, pois nada, empezo con Florencio eh, e empezo cada trazo que vou dos trazos que teño que completar da súa biografía, cunhas palabras del, unha palabra, unha frase del, eh, como a primeira é eh, nacín en Córgomo. Florencio Manuel Delgado Gurrerán naceu en Córgomo de Valdeorras en 1903. Esta aldea leva a de posuir as mellores cepeiras valdeorresas e a mellor boca ribeira do Sil, logo cantadas continuo polo poeta. Naquela altura, Córgomo estaba poboado por agricultores. Florencio, fillo de Consuelo Gurriarán Díaz e de Florencio Delgado Prada, ocupaba o quinto lugar de Circo Irmáns. Suanai procede por parte dos Gurriarán de ferróns vascos que se asentaron nas ribeiras do río Leira preto de Córgomo, no século XV, que desenvolveron actividades relacionadas co beneficio do ferro. Logo, dedicáronse plenamente á agricultura e despois ao comercio. O abó de Florencio, Constantino Delgado Gurriarán, homónimo en apelidos, era agrimensor, labor que compaxinaba cos cuidados das propiedades familiares. Pola súa profesión, mantiña un contacto directo co povo e co campo cando facía partillas e taxacións. Tal vez de aí lle viñese a vocación polo agro ao pai de Florencio e os irmáns do poeta. Nos primeiros tempos, como fixara seu pai, Florencio Delgado Prada alternou os cuidados dos predios familiares con traballos relacionados coas herdanzas e avaliacións de bens. Cursou estudios de agricultura na Escola General de, en Madrid, onde os rematou en 1889. A vocación herdaron aos fillos maiores, Lucio e Azmundo, que tamén realizaron estudos agrícolas. A formación dos fillos era preocupación prioritaria do pai. María fixo magisterio e Florencio Dereito, aproveitando unha estadía profesional en Valladolid. Agro, viño, comercio, amor pola terra, cultura cultura, compromiso democrático, linguas, natureza, galanteo, estiveron presentes ao longo do percorrido de Florencio polo mundo adiante e influíron logo na súa obra poética. Notamos que dos 84 anos de vida de Florencio só viviu na súa terra Valdeoresa menos dunha quinta parte, ou xeña. 14 anos, debido a diferentes vicisitudes. Estudou as primeiras letras na casa con mestres particulares. É importante destacar que malía nacer nunha familia de clase media tivo como lingua materna o galego, sen fracturas casa e rúa, ao contrario do que acontecían casos semellantes naquel tempo. Logo xa se encargaría a escola de tensar o seu machín. Leváronme dun lado para outro. Por motivos profesionais do PAI, funcionario do Ministerio de Fomento, mudánose a Palencia a finais de 1913, tras unha estadía de 4 anos en Ourense. O futuro profesional da Prole debeu de pesar no PAI a hora de tomar decisións de trascendencia. Deixar o fogar patrucial as propiedades das que podían vivir folgadamente os amigos de sempre, tivo que marcar con fonda pegada a familia Delgado urrearán nas súas escalas. Mas non houbo verán desde a súa partida que non viñasen a Córgomo. Florencio estudou primaria nos maristas e iniciou o bacharelato no Instituto de Palencia e remataría o no de Valladolid. É posible que a morte da súa nai en 1921 xerase unha situación de desacogo e incrementase a súa morriña a lembranza da terra e, en definitiva, o desecho de retorno. Nas tres viaxes que logo Florencio fixo a Galicia desde México, falounos deste tempo cando estivera en Castela. Non sabía como expresar a sensación que tiña de ser que de, de, ser e atoparse diferente naquela terra. Lembraba emocionado a ansia que tiña de que chegase o verán para retornar ao seu corgo da, da nenez. Xa na aldea, a máis de gozar da natureza e xogar, lía todo o que lle caía nas mans. En Valladolid, xa na madurez universitaria, empeza a sentirse galego de xeito especial. Para él, foi unha revelación coñecer a existencia do semanario a nosa terra voceiro das Irmandades da Fala. Eh, Dicía, en unha, nunha entrevista que lle fixeron na revista berciana aquí Ana, en setembro do 81, a terceira vez que veu, eu era un galeguista por libre, pensaba que non había no mundo máis galeguistas, non sabía que tiñamos unha bandeira, un himno, e que había publicacións espalladoras desas ideas. Un bon día, face, a fins do ano 20, o meu pai trouxe da casa dun afiador un número da nosa terra, que ainda hoxe o conservo. Para min aquelo foi a revelación de que eu non era un Robinson do galeguismo. Naquela altura, Florencio, reflexiona verbo da lingua, non entende a tendencia uniformadora do castelán e a ausencia, de, e a ausencia do galego na escola, na administración e na igrexa. Da, eh, nacía daquela osega, do que máis adiante, 1928, 8, se fixo protector, cando o seu amigo Abdón II García Núñez, que morreu asasinado nas primeiras semanas do golpe de Estado de 1936, a quen logo lle dedicaría unha fermosa poesía. Volvemos para Valdeor, Valdeorras. Florencio remata a carreira de Dereito no curso 23-24, tibera como compañero a Iglesias Corral e como profesor de Dereito Internacional o tamén galego da Rai Astur, don Camilo Barcia Trelles, alcumado don Camulo. En 1928, seu pai decide pedir traslado para Galicia. No tránsito, des que acabara a carreira, dedicouse sobre todo á lectura e á cultura. Acudía ao teatro, actividade que combinou ca súa práctica en grupos universitarios, aproveitou esta estancia en Valladolid para iniciarse na afición ao cine. Desde neno, tivo tamén inclinación ás prácticas deportivas e á lectura de libros referidos ao corpo, xene, fisioloxía e anatomía. Facía ximnasia e xogaba en equipos de deportes colectivos, sobre todo o fútbol. O novo destino do pai foi a Coruña, esta cidade a familia sentou en Córgomo e ia e viña desde a cidade de Ercolina cando yo permitía o traballo. Despois de 15 anos, os delgado Gurriarán retornaban ao berce. A Florenzo non lle resultou difícil convencer o pai de que o seu futuro pasaba por ser registrador e que non había lugar mellor para preparar as oposicións que o seu Córgomo. Corría 1928, votou tres ou 4 anos na tentativa de ser registrador, non lle puxo moito interese, conxugaba ese labor co cuidado das terras familiares. Tampouco axudou moito ese ansiado reencontro coa súa terra, cos amigos, pois decidiu apurar e gozar o que a ausencia non lle permitira, ese vivir o non vivido no lugar desexado. Non lo logré por falta de constancia na preparación e porque había moitas inquietudes que me preocupaban máis que o estudio da oposición, fundamentalmente Galicia. Leía los escasos autores gallegos que había, empecé a escribir un pouco máis formalmente. Isto eh, atópase na eh, entrevista de Dolores Plá que outro día presentamos aquí en, en, eh, neste, neste auditorio e publicado polo, eh, pola Real Academia Galega. En 1929 tamén comezo a traballar de pasante nun no bufete do abogado valdolese registrador da propiedade de don Segundo Trincao, no barco facía recursos e preparaba os, preparaba os trámites previos para os xuizos, en certa ocasión dirixiu un escrito ao xuízo do barco que non era outro que D. Sebastián Martínez Risco, home de talante democrático, tamén republicano e galeguista, entrara na xudicatura no ano 24 instalándose no barco poucos anos poucos anos antes da proclamación da Segunda República, ata 1933 que marchou a Vilalba. Pois ben, Florencio estaba iniciando un expediente de denuncia por delito sexual e dirixiuse ao xuiz nuns termos que este considerou ofensivos ao seu cargo. O resultado foi a imposición dunha multa e unha advertencia. Florencio recorreu e todo quedou en advertencia. Don Sebastián tamén era aficionado á poesía. Foi un dos críticos prim da primeira obra de Florencio, que daquela comezaba a publicar no Heraldo de Galicia e na nosa terra. Chegou a dicirlle que o único feo que tiña é, é, a súa poesía era o seudónimo que utilizaba, Corgomófilo con K. Logo tiveron unha boa amizade. O primeiro poema de Florencio que atopamos publicado, poida que antes xa tivese algún outro que descoñecemos. aparece no Semanario Orensán en Heraldo de Galicia co título de Carnaval, en febreiro de 1931. O mesmo poema aparece tres anos despois, editado na súa primeira escolma poética, Bebedeira. Esta nova versión, co título A dos Costiñeiros, o Castiñeiro Morto, ten lixeiras variantes, na nosa opinión, produto de evolución, correccións de estilo, un caixe de rima e de ortografía. A xiña mudou o seudónimo o K por un C. De contado, empezou a usar xa o seu nome e apelidos. O pouco, no mesmo xornal, publicanlle outro poema titulado Camiño da Serra, segundo Pepe Galloso, íntimo amigo e galeguista irmán, inspirárase nunha excursión que fixaran co fin de chegar ao Cantábrico e que rematerían no Cebreiro desde que, llegar, eh, desde que chega eh, a Córgomo, Florencio íntegrase plenamente na aldea, fai parte das comisións de festas, deseña cartéis e saca cartos aos amigos para a celebración da Santa Marta. Compaxinaba o traballo cultural e poético co divertimento. Gustáballe moito ir ás adegas de Troula e cantar as rapazas. Era moi namoradeiro. Eh, formou unha asociación cultural en Córgomo con moito éxito entre a mocedade xunto con outros mozos da Bisbarra entre os que se atopaba Santiago Álvarez. Os galeguistas tamén trouxemos a República. As dúas ovellas da familia eran Florencio, de tendencia galeguista, e o seu curmán Gonzalo, do barco e coetáneo, médico e investigador forxado, forxado nos aires da Residencia de Estudantes de Madrid, que na altura do ano 1929 estaba cunha bolsa da JAE en Estrasburgo. A sintonía e a relación viñan desde, que, desde que eran moi pequenos cando gozaban xuntos os estíos na casa familiar de Córgomo. Fixeron causa común desde ángulos diferentes, apostando decididamente polo réxime republicano. Dicía Florencio en carta en carta de Santos de 1977 ou o aquí o, o, aquí o aquí presente. Teu pai era un home con un fondo sentimento político de esquerda, coido que simpatizaba co socialismo, mas non podo asegurar se estaba filiado. Dende logo, debeu unas pasar moradas no campo feixista. Nos primeiros días da porca revolta, estivemos xuntos e comentábamos as peripecias da guerra, daquela aínda con optimismo, coitados. Eu tiven sorte e puiden fuxir. En troques, penso que o teu pai non sentía daquela tanto como a miña causa galega, máis coido que dispois se fixo máis galeguista. Sostiña relacións moi cordiais con Otero Pedrallo. Seu curmán Gonzalo era moi afeccionado á montaña, transmitiu a Florencio o gusto por esta actividade e xuntos fixeron moitas excursións polos montes valdorreses. A finais da década dos 20, comenzaba a xudir no país un espacio político específico galego, favorecido polo esmorecemento da dictadura e empuxado desde institucións como a Irmandades da Fala. E Aveciñábase o tempo de converter as actitudes do galeguismo cultural en propostas políticas ante, un uh, ante dun réxime caduco. Valdeorras, Valdeorras e Florencio non foron alleos a estes ventos, aínda que tardaran un tempo en consolidarse. Na sexta Asamblea Nacionalista celebrada na Coruña en 1929 adheríronse os grupos do Barco e da Rúa. Naquela altura é de supoñer que en Valdeorras habería un sentimento galeguista levado da mando poeta Manuel Barcarce, entre outros. Nesta sexta Asamblea acordou acordouse celebrar unha diada ou festa da lingua no 25 de xuño. En xuño de xullo, en xuño de 1930 constituíron a Hermandade Galeguista de Valdeorras, según reza a nosa terra daquel mes. Proclamada a Segunda República, O 1 de maio, o voceiro do galeguismo oficial a nosa terra pronúnciase a favor do novo réxime republicano. Neste número, Florencio publica a segunda poesía que dela topamos despois de rastrexar a prensa e as revistas da época. Florencio forma parte dun número emblemático do xornal galeguista, tanto pola data como polo acontecer político do pasado mes, abril. Publicou na nosa terra cinco poemas no ano 31 e outros tantos no semanario El Heraldo de Galicia. Tamén é significativa a data da segunda aparición poética no voceiro galeguista o 25 de xullo, de xullo o título do Folión de Santiago, co título O Folión de Santiago. Florencio comeza a, a consolidar, a se consolidar como bate Valdeorres. <coughs> Os galeguistas valdeorreses salíanse co novo partido nacionalista republicano de Ourense, arroupado pola gran figura intelectual do pensamento galego Tero Pedrallo, e preparan as eleccións a cortes nas que tan bons resultados recolleran e que supuxeron a entrada de Don Ramón no Parlamento Español representando o galeguismo republicano materializado no PNRO indo en coalición na provincia coa FRG. Traballei a prol do galeguismo facendo poemas e país. Tras un gran triunfo republicano, Tero Pedrallo estrease no barco como mitineiro o 24 de maio. Ven apoiar os galeguistas valdorreses nas iminentes eleccións municipais e, de paso, darse a coñecer como candidato a cortes. Na, nunha, no acto, compartiu cartel con Víctor Casas da Orga, Coruñesa e con Leuter Gómez Salgado do PNRO. Debeu ser un éxito ese primeiro acto público do galeguismo en Valdeorras. Acazado, acadado o triunfo electoral do 14 de, su, de xullo, don Ramón instalase en Madrid para cumprir cos compromisos políticos do cargo. Desde ali, escribe a Florencio en agosto do 31. Como fino poeta sabe ben que o calor diste povo talle a un de mala maneira. Temos que falar de moitísimas cousas. A xiña se fará o plebiscito dos concellos pro estatuto e compre loitar ben para lograr, para lograr si non a todos, polo menos os máis e millores. Teño unha grande arela de falar en Valdeorras, aínda que vostede sepa que eu non procuro espectáculo. Considero agora un deber. A popularidade de Florencio era tan grande, trascendía o propio Córgomo. Levaba moitos casos de xente da contorna. A súa sona como poeta arrequecía coas recentes publicacións. O triunfo republicano dera lle folgos. Comezaba a militancia política máis seria nun novo marco de liberdades que favorecía o labor proselitista. Os cinco e seis, quero decir antes, que a militancia de Valdeorras dos grupos galeguistas da Bisbarra eh, situabas en torno a 80 ou 85 persoas. Os días 5 e 6 de decembro remataba o ano político que a sétima Asamblea Galeguista en Pontevedra a que acudiu con representación o chamado Grupo Galeguista do Barco. Este evento foi clave para o futuro do Partido Galeguista a partir daquela o heteroxenio movimento galeguista redefínese e xuntase nun só so partido. Florencio remata o ano cunha dúcia de traballos publicados un deles en prosa dunha revista bonaerense. Atrás quedan os castiñeiros as vendimas, as flores, as rapazas, o vento, os paxaros, Florencio entra de cheo na loita por Galicia e a defensa do galego coa ferramenta poética. Chama abertamente aos galegos a xuntarse e mobilizarse pola liberdade do noso povo. En 1932, tradouse dousa Madrid para preparar as oposicións, tal vez por presións familiares, pois estaba moi dedicado á política. A produción poética caeu, só publicou catro poemas este ano, pero de seguro que esbozou Bebedeira o seu primeiro libro de poesía que axiña vería a luz. Tras a frustrada, frustrada estadía na capital, retornou a Valdeorras. Instalado en Córgomo, volve a súa vida de sempre, traballa no bufete de Don Segundo, participa nas eleccións a cortes de 1933, escribe poemas, volve a fiar a Pruma para combater o caciquismo e denunciar os baixos instintos políticos e reivindicar país. Dous feitos marcan a vida de Florencio no ano 34, no, ter, no transcurso da terceira Asamblea Anual do Partido Galeguista en Ourense a finais de Xaneiro, coñece persoalmente a Castelao. Daquela tentan redefinir o partido logo da derrota nas últimas eleccións de 1933 a Cortes. O sector esquerdista imponse as teses conservadoras de risco e Castelao intervén de forma directa nos acordos que se acadaron. En abril, Florencio saca luz a súa primeira escolma de poemas, citada, editada por nós, e, eh, baixo título Bebedeira, o xeito máis lírico e fermoso de chamarlle a unha borracheira. De novo Valdehorras, mozas, monte, castiñeiros, flores, festas, lúa, vento, inverno, amores. Parte do seu engallolado machín polos que profesaba paixón embriagadora de cantaron o título escollido. Fixo, se, o dibuixo da portada, o xornalista, ensaísta e crítico literario, Xosé Arines. Sinalamos que realizou unha escolla dos traballos que fixera completándoa con algúns poemas novos. Florencio Peneirou todo aquilo que puidera cheirar a militancia baixo o meu punto de vista. Recibiu boas críticas de Xan Luis Ramos, Otero Pedrallo, Noeraldo, de Antón Vilar Ponte na voz de Galicia, de Carballo Calero, dedícalle en nós un fermoso panexírico colocando a Florencio a cabeza da Escola Urensá, cun estilo seguidor que crear Amado Carballo. En 1935, Florece, Florencio aparece por vez primeira nun libro de literatura. Cito, Cauceiro Freijo Mil, no seu capítulo El idioma gallego en historia gramática, literatura e o idioma gallego. O labor literario de Florencio cae de, de un, un novo silencio tamén entrada a guerra desde Bebedeira. Non sabemos se foi polos feitos de 1934 e a consecuencia e a consecuente obriga a asumir un traballo político en Valdeorras. Comezaba a ofensiva reaccionaria no Bienio Negro. Por mor dos sucesos de Asturias dese de ano, Castelao e Bóveda, como é ben sabido na súa condición de funcionarios, son desterrados a badaxoce e Cádiz. Un fato de galeístas valdeorreses entre eles Forencio acompañaron a Castelao da estación de Monforte atado o barco. A extinción do galeguismo en Valdeorras estaba cantada polas bellas diferencias ideolóxicas. Un sector importante do barco aliouse á dereita galeguista, mentras que o grupo de Corgomel de Portela seguiu a liña oficial do partido. Chegaron as eleccións de febreiro do 36 divididos, mentras que o PEGA apoiou a fronte bloque popular. Alguns dereitistas afastáronse da actividade política, outros, os menos, fóronse coa reacción. A campaña foi dura e as disensións galeguistas mantiveronse ata a campaña do Estatuto no mes de xuño. Para vigorizar a postura esquerdista, Bóveda deu un mitin no barco, un mitin no barco, mal lle foi a fronte popular na provincia de Ourensán nestas eleccións, pois non acadou representación. Bóveda obtivo moi bons resultados en Valdehorras, foi o máis votado nalgúnas mesas. A esquerda celebrou o triunfo da fronte popular cunha manifestación. Mal e os malos resultados na provincia, a vitória do FEP, do, da fronte popular en España permitiu que se puxara a cabeza dos concellos xente da esquerda para presidir as comisións xestoras. Os galeguistas de Vilamartín conseguiron representación e Florencio presidiu a primeira comisión xestora municipal republicana segundo a ficha que achega no barco Ipanema. En xullo comezou a campaña polo estatuto e nunha folla voante a favor deste a dereita galeguista aborda a situación fuxindo de ideoloxías e de partidos. Os restantes galeguistas valdorreses non extendidos fixeron a campaña coa fronte popular. Chegou o trebón e tiven que darlle seu as canelas, xogar e perder, calar e pagar. O desconcerto, a, a desorganización e o temor marcaron os primeiros días do chamado alzamiento. A 21 de xullo, as forzas facciosas valdeorresas non actuaron. A Gara Civil da Comarca cantonouse en Petín para avanzar cara ao barco. Foi xustamente un enfrontamento en Vila Martín o motivo polo que os fascistas valdeorreses perseguiron o povo de Córgomo sometido a un acoso especial durante os primeiros días do golpe e que continuaría por moito tempo. É certo que algúns republicanos de Córgomo baixaron a Vila Martín e tomaron parte no combate. Ese día e esa hora Florencio topábase na viña de Penas de Agua con Abelino Santaña, que estaba sulfa desfatando segundo este, este testimonio. A militancia galeguista republicana, a acusación de participar na ditación e a barbaria que estaba sometida a Valdeorras polos sublevados, tanto civis como gardas, fixeron que Florencio pensara como actuar. O primeiro agachouse na casa, o que non impediu que de día fora ao monte para contactar cos que fuxiran. Logo viñeron os asasinatos de xente próximas ameazas e os recados que os falanchistas lle dirixían a través da familia. A represión sobre os seus achegados e as malleiras con ánimo de delación. Foi foi nun dos cafés onde tiña o parladoiro Florencio, o da Celia, que tras requisar o local e cortarlle o pelo a dona, foi convertido en checa. Mataron muchísima gente, mucha. Los trágicos paseos, ¿verdad? Gentes a las que uno no podría suponer que tuvieran dentro de sí un asesino, eran asesinos que no habían tenido nunca ocasión de asesinar, pero cuando la tuvieron, la aprovecharon bien. En mi zona, los falangistas eran los más virulentos. En cambio, había una pequeñita organización de requetés donde entraron algunos amigos míos y que salvaron gracias a estos. Se hicieron requetés nada más para tener la ocasión de ir al frente y pasarse al campo republicano. é unha cita da eh, citada eh, entrevista de Dolores Pla. Florencio tiña un bo baluarte, no seu imán Lucio, que se converteu de súpeto ou converteron en xefe de falanxe corgomesa. A insistencia deste no perigo de Florencio corre, vamos, corre, eh, de, de Florencio, Corría fixo que a familia decidira sair da vila Trazaron marchar un, eh, un tempo fora de Valdeorras E segundo evolucionasen os feitos Volver a, se a situación o permitía, e senón marchar a Portugal a primeiros de agosto. Florencio pasou uns días no barco, agachado na casa familiar, co, co, seu curmán Gonzalo, como xa dixo, antes de ir a Zamora, destino do seu irmán Edmundo. Alá pasou uns días e marchou a Valladolid. Logo dun tempo, a chegou a Ponferrada para saber da situación en Valdehorras, onde seu irmán Lucio informou do inicio dos asesinatos e dos paseos. Todo o mundo coñece como foi a fuxida disfrazado de topógrafo para ir a, a, a pasar a a Tourén, pola ralla e estar un tempo un país, en París, vou para, para adiantar eh, tema, e logo eh, pasouse a Barcelona de Polizón eh, nun barco noruegués de nome o Douro, e que debaixo dunha cama pois, foi a Tabordeos. De ali estuvo un tempo, eh, subiu a París, e logo baixaron en compañía dun dos irmáns Caridad a, a, a Barcelona eh, en Barcelona estivo un tempo longo eh, formou parte con compromiso político da executiva do, do partido galeguista escribiu poemas de loita algún dedicado a Franco outros dedicado ás iniquidades que se estaban a cometer eh, no sitio onde se produciu o golpe de Estado con permanencia e eh, Florencio naquel momento de vez en cando iba a animar, estaba nun, nun batallón chamado tamén de intelectuales onde coincidiu, coincidiu, pois con, con Valenzuela, onde coincidiu con Santiago Álvarez Eli, con Domingo Mateo eh, e con algún, este con Ernesto Guerra da Cal, estaba tamén no mesmo no mesmo batallón, é dicir que tiveron un, un traballo duro, empezaron incluso a chegada de Ramón Mosteiro, que, que viña das sociedades galegas confederadas de Nueva York, estivo incluso facendo listaxes de galegos para votarlle unha man cando se vía o declinar da guerra. <coughs> Perdón. En un momento determinado, e tivo un cometido directo para eh, unha man cando xa finiquitaba a guerra prácticamente a finais de Xaneiro estando ele en Francia para outro cometido a reconversión para, en vez de sacar a galegos que estaban nos montes e que estaban pasando mal facendo unha ruta semellante a que fixo el para marchar aquel no barco d'ouro a, a Burdeos eh, empezaron a preparar en coordinación con Castelao e Soto, que estaban en Nueva York, con Guerra da Cal, con Osorio eh, Fernández Tafal e algúns políticos máis que estaban facendo propaganda a favor da República e eh, para recadar cartos eh, fundamentalmente para das, desde a sociedade desde a da sociedade eh, confederada hispánica confederada de Nueva York <coughs> Florencio tamén en coordinación con eh os, o, as, sociedades, as sociedades galegas de Bos Aires tamén eh coordinaron para recardar cartos e concretar xunto co Sere a fletar tres barcos fundamentais, os barcos chamados tamén da Liberdade, onde aí eh foron o Mesic, o Sinaia e e e o outro, e o Ipanema, que foi onde foi Florencio, con 995 eh, eh, de, de, de... os que estaban no, no barco, os, exiliados que formaban parte desa expedición, pois eh, estivo Florencio sacando xente dos campos de concentración francesa, suministrandolle eh, cousas de primeira necesidade, como roupa, a veres, etc. E eh, votou pois casi seis meses hasta que partiu o Ipanema o, en, a primeira, o 14 de xuño eh, desde Bordeos de, do, do 39 e que logo chegou a Veracruz en 1939 no día de San Fermín o 7, o 7 de xulio concretamente vou citar nada máis de unha de unha de unha de, de aquí, da, da época da, da guerra civil unha bueno, unha glosa que fixo o comandante Esturao, maior republicano de, de Lida da Maía, para un pouco mmm, ver como, como era aquel, aquel espazo e, e aquel, aquel el papel que xogou Florencio en, en unha das veces que fora a Batalla do Ebro para alegrarlle as, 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 vamos, os corazóns aos que estaban perdendo a guerra. Coñecín a Florencio no frente de Aragón en Solivella, que viñera con outros galegos e galegas que traían camisas, camisetas, calcetís para o batallón galego. Isto era aproximadamente en xullo agosto do 38. Allí, cando a retirada, establecemos un contacto formidable. Florencio, Fixo Mancuerna, con Félix Martín Iglesias, entre os dous eran unha maravilla. Todo o mundo escoitaba o que recitaba Florencio e o que logo cantaban despois día e noite para distraer. E despois viñan o gaiteiro, o tamboril e o bombo, como quen di unha banda de folclore. Florencio, onde se presentaba ao principio, liaba a cousa. Logo xa non cantaba, e se era posible, hasta bailaba. Santiago Álvarez tiña verdadeira admiración por eles e xa unha vez que pasaron o Ipanema despois de doblar eh, Fisterra e despedirse e botar unha, unha botella ao mar eh, chegaron a, a Veracruz e el o primeiro que fixo foi decir aquilo de mira, mira que carallo onde viñamos a dar a 3.500 metros sobre o nivel do mar Florencio Colle o camiño do exilio mexicano desde Bordeos. Partiu no Ipanema, matrícula francesa, mediado xuño 29, xunta mil refugiados, xa isto xa o dixen. Logo dun duns días na estadía en México de Efe, Carlos Velo, que traballaba no Sere, me dio para que Florencio tivese un, porto, un posto de delegado da organización en Toluca. Serviulle para vivir os primeiros meses e coñecer o país. O labor consistía en organizar explotacións colectivas onde traballaban familias refugiadas e resolver os problemas que xurdisen, mediando entre españóis e as autoridades do Estado. Os galeguistas mexicanos organizáronse en plataformas unitarias que, desde diferentes instancias propiciadas, sobre todo por comunistas, se iban montando por iniciativa do incansable Soto. A primeira foi a Alianza Nacional Galega. Xa sentado na capital, Florencio traballou de vendedor de fertilizantes. Desde o principio tiña parradoiro diario co seus amigos Esturao, Martín Iglesias, Galicia, Velo, Rañó, Puga, Solinís, Casas, Balín, Pellit, etc. Era un grupo aglutinado en torno a viaxe do Ipanema e ao galeguismo militante na maioría dos casos. Precisamente deste grupo saiu a semente que argallou a primeira empresa sociocultural dos galegos exiliados de inspiración galeguista, a revista Saudade. O seu primeiro editor responsable foi Xosé Caridad Mateos. A redacción estaba composta por Carlos Velo, Ramiro Illasouto, Ramón Cabanillas Álvarez e Florencio. Nun ano saíron catro números. Até entón A poesía de Florencio ten dúas caras ben diferenciadas, a lírica ou anacreóntica, como el gustaba Chamala, basicamente de canto amable e sensual, a Valdeorras, centrada no período republicano en que se compila en bebedeira, e a poesía de loita satírica en defensa da lingua e despois contra o fascismo, que desde o inicio vai deixando pegadas en publicacións periódicas galegas e que ten continuidade na etapa bélica cun, cun punto de máxima expresión cando plasmo os seus traballos en Nova Galicia. Agora, os seus poemas creoulos en zeta unha faceta poética que ten punto de saída na revista Saudade coa publicación no número 1 do Noiturno da Noiva Jarocha. Comeza esta nova etapa lembrando o país da acollida cargado de elementos musicais dos que sempre gustou. Florencio levaba a música dentro, non só so a lalase pandeiradas e así rende un homenaxe ao povo mexicano e funde de fusión e eleva a dimensión internacional a expresión musical da propia de, propia de Galicia. A revitalización do galeguismo militante a través da experiencia de saudade deu folgos a Florencio e aos seus amigos para cometer en unha presa editorial de máis entidade cun significado político máis fondo en nome do partido galeguista. Decidiron renderlle tributo aos militantes deste partido mortos na guerra. Nada mellor que unha escolma poética para manexear aos compañeiros asesinados pola barbarie franquista, o cancioneiro de loita galega, Díaz Pardo como editor e Xesús Alonso Montero como especialista, deron a coñecer aquí nunha reedición en 1996. Neste ano 1922, o Consello da Cultura Galega reeditou de novo esta emblemática publicación. Doce poemas foi a chega de Florencio a esta obra e ao, e ao labor da responsabilidade editorial literaria. En 1944, Florencio vendía zapatos e, exercendo o oficio, coñeceu aquí a ser nai dos seus cinco fillos, Celia, falecida en xuño deste ano. Era filla de migrantes. Durante os anos, Florencio traballou de axente comercial verdendo os máis variados produtos, aceites, fertilizantes, xamóns, pólizas de seguros, roupa, ata que se estabilizou como representante dos laboratorios Queral Mir, nos que se subilaría en 1973. Dentro da actividade política, en 1944, pouco antes de se discutir o, Estuta, o Estatuto de Galicia que se puxera a trámite en México, o Partido Galeguista encomendoulle a Florencio redactar e negociar o Pacto de Galeuzca con Xoan López Durá, que fora profesor na Facultade de Dereito e que coincidira en ese cometido con, eh, con don Paco Álvarez del Riego. A este acto acudiu desde Argentina o galeguista Rodolfo Prada. Foi unha das últimas accións políticas dos galeguistas mexicanos. As circunstancias tampouco permitirían moito máis. O Consello de Galiza converteríase o mesmo que, Galuez, que Galeuzca, nun organismo testimonial a, partir, eh, a pesar dos esforzos de Castelao e os seus irmáns bonaerenses. No terreno literario, nos anos 40, Florencio comeza a ser citado na prensa en nas revistas do exilio, onde publica poemas con certa frecuencia, nomeadamente en Argentina. A modo de anécdota, lembramos que entre mil 1938, o xornal compostelano publicou 19 poemas de Bebedeira sin saber por que razón, pois Florencio xa estaba en México e era un exiliado e perseguido como foi durante o tempo bélico no, do 36 ao 39. En 1946 estaba a traballar no que sería unha nova faceta da súa actividade literaria, a traducción de poetas consagrados, con motivo dun certame literario organizado pola Federación das Sociedades Galegas de, Bo de Buenos Aires para conmemorar conmemorar o 25 aniversario da súa fundación, Florencio prepara unha, unha versión de 13 poemas de autores franceses e dúas poetisas, un elemento que quero significar, dúas poetisas, despois rescatou tamén a, a pura... Pura Vázquez, gracias. A Pura Vázquez, a, e, no cancioneiro de Loita Galega, tamén rescatou a Chita Lamas, a muller de de Isla Couto de Ramiro e é unha sensibilidad especial para mm, eh, introducir na cadea literaria eh, as mulleres que naquel momento estaban tan marxinadas podía casi cantar, pero xa estou bastante mal da gorxa, Guadalajara, Guadalajara, tú tienes cara republicana, como decía a canción. Así cantaba Florencio ao chegar a capital de Jalisco en 1951. Igual que cando arribara a capital mexicana, puxo o toque musical que logo trascendería ao resto dos exiliados. Cando se trasladou, xa tiña tres fillos e a muller viaxaba embarazada. Fundamentalmente, a prole de, eh, fixo que Florencio buscara un traballo estable ben retribuído. Iso daquela se xía desplazarse a, a Guadalajara. No tempo libre, combinou o seu traballo de representante dos laboratorios que era Almir coa venda de maquinaria variada da casa Remington que lle proporcionara ao seu amigo Ramón Esturao. O contrario de outros galegos que fixeron cartos, Florencio vivía o día e contentábase con ter o preciso para ir dándolle estudos aos fillos. Segundo Celia era caseiro e amante dos seus nenos. Outras actividades de Florencio non deixou que Florencio non deixou foron os grandes paseos e a observación da natureza que lle serviría de fonte de inspiración da súa poesía creoula ou multicultural. A visitación en Jalisco era exuberante e rica, cousa que Florencio reflite ben nos seus cromáticos poemas desta época. Xa máis perdeu co os contactos cos amigos da capital, froito deles foron as actividades culturais que levaron a cabo algunhas coordinadas ou dirixían por el, dirixidas por el desde o seu novo destino. A nova andaina de saudade, 5253, dos números máis, a Constitución do Padroado da Cultura Galega en 1953, a colaboración dos programas de radio que emitían desde México, Capital e a publicación de Vieiros foron as eh, actividades que acometeu nesta década todos todas con un nexo ideolóxico galeguista. A incorporación de galeguistas do interior e do resto do xilo mexicano como colaboradores, colaboradores das publicacións e a integración a estas empresas de sectores ideolóxicos fora do galeguismo foron as achegas máis significativas desta activa xeira. Mais logo habería desavinzas editoriais entre eles. Naquelas liortas de fondo político, Florencio sempre tivo, sempre tivo un papel integrador e pacificador. Os primeiros tratados literarios galegos referidos a poesía empezan a incorporar relatos biográficos e poemas de Florencio, os do xa citado Francisco Fernández del Riego e a dos profesores Carballo Calero e Varela Jacome. Tamén comenzan a publicarse os seus poemas en revistas valdorresas. Froito da relación epistolar que mantiña con del Riego, Florencio publica o seu segundo libro de poesía na editorial Galaxia, Galicia e Finda, na colección Salnés número 12, datado en 1963, que non saíra ata principios de 1960 cartos por problemas da censura que outro día aquí eh, Espallouse eh, nesta temática o profesor da Silva. Unha escolma de 43 poemas recollida nun tramo temporal que abarca máis de 20 anos de traballo de creación. Todos eles revisados e con moitos engadidos, labor este no que Florencio se prodigaba moito. Que gana de marchar para a terra a principios dos anos 60, cando algúns exiliados comenzaron o retorno, a Florencia empezou a entrar e a teima de regresar a terra. Conforma avanzaba o tempo, xa con os fillos maiores na universidade, meditaba a posibilidade de marchar tamén. Os desexos de volta amosáballos de cote nas cartas a súa familia en Valdeorras. Para to tomar a decisión definitiva, Florencio decidiu explorar as posibilidades cunha viaxe de prova. Devecía por poñer os pés na nosa terra. No ano 68, Florencio toma a decisión de vir por un período de dous meses para ver cal podía ser o futuro e o da súa familia, e se habería posibilidades de ligalo a Córgomo. Viría, só comezando o mes de xullo, visitou a familia, paseou por Valdeorras e viaxou por Galicia para encontrarse cos vellos galeguistas. En Vigo estivo con Paz Andrade e del Riego. Na Coruña coincidiu convidado na casa de Díaz Pardo con Virginia Pereira, viúa de Castelao que ia ser homenaxeada. Estivo con don Sebastián Martínez Risco na cidade de Herculina e en Santiago visitou a Piñeiro, Carballo e García Saber, Carballo Calero. A súa viaxe tivo certa repercusión nos medios, froito desta, as ofertas en publicar poemas seus viñeron a mancheas. Tamén lle deu tempo de despedirse do teu tío non nacionario tío Manuel, do teu non nacionario tío Manuel, ao regreso non atoparía quórum entre os seus para regresar a Valdeorras, mas xa xubilado faría unha segunda tentativa en 1976 na compaña da súa dona, pois os fillos de Viren tiñan preferencias por asentárense nunha cidade. Desta volta, na autonía dos 76... Florencio viña expectante, pois comezaba un novo tempo político en Galicia xa sen dictador. Fixo na terra prácticamente as mismas voltas que oito anos atrás, Mais cun ser querido menos o seu curmán Gonzalo que morrer atropelado en accidente. A lista dos visitados houbo que engadir os que retornaran do exilio. Logo dos contactos anteriores, Florencio concertou con Díaz Pardo as que ian ser as últimas publicacións Cantarenas en 1981 e o Sono do Guieiro en 1983 en edición do Castro tamén visitou o seu querido Portugal Florencio naquela altura viña con folgos para quedar e participar en política, mas a súa muller Celia que se resistía a, pechar en, a se pechar en Córgumo e un infarto de última hora fixérono desistir. Con todo, prolongou a súa estadía máis de dous meses, mas non perdería xa máis o sentido de humor, pois en carta a súa familia con certa sorna contaba que el, un republicano fora levado á residencia Francisco Franco para curar as coronarias. De, de volta a, a de México, et, e, tras o trompazo electoral do nacionalismo en 1979, Florencio e os irmáns do exilio instaron a militancia espallada do interior a relanzar o pega Mantivo unha interesante relación epistolar epistolar con Pous Antelo, quen logo sería o primeiro secretario xeral do Partido Galeguista despois dunha Asamblea Constituinte de novembro de 78. Tamén escribiu en tom político a familia a bella militancia galeguista do país, incluída Valdeorras. A un deles, ao irmán Pepe Galloso, dirixíse por carta nestos termos en, 20, en 22 de xullo do 77, a ver se si agora, con liberdade e autonomía, podemos galeguizar a Galiza e poñela ao nivel dos povos máis adiantados. E feliz labor a facer e no que eu quixera tomar parte na terra mesma e ao que pola miña mala fada só poderei cooperar desde longe cos meus desexos e algún pequeno escrito. Pepe Galloso deu a Valdeorras a primeira charla divulgativa sobre Florencio, 1978, sería un dos fundadores do Instituto de Estudos Valdeorreses e o seu primeiro presidente. A institución nomeou a Florencio membro de honra, cabo de Lauro Olmo e Paz Antrade. Pepe Galloso tamén prologou e colaborou na promoción dunha nova publicación do poeta Cantarenas. Este seu penúltimo libro compila a súa obra dividida en tres partes, Bebedeira, Valdeorresas e Dionísias. Galloso valeuse das súas relacións para que a Real Academia nomease a Florencio Académico correspondente a proposta formalizada por Paz Andrade del Riego e Ogando, co apoio de Casares, Piñeiro e Carballo Calero. Última página. evitaban quedar fora que pasou aquí bueno, dous líneas aquí e aquí falei si non, no, faltame dúas líneas que non sei que pasou sí. sí, sí. e invento si, sí. si Eh, naquel tempo, no ano 81, onde se xuntaron moitas cousas en Florencio, os últimos libros, a eh, o, o no faremo, como se chama cando se canta nunha festa que cando se le un, un o, o prego foi pregoeiro grazas Vou, moi atabalado fixeron o pregoeiro das festas do Cristo en setembro do, do 81 fixeron o membro correspondente da Real Academia foi agasallado pola militancia galeguista de Ourense e foi agasallado polos eh, veciños valdeorreses. Eu creo que é unha, un pensamento moi persoal. Penso que, que Florencio naquel momento debo decirse pa él que, bueno, xa estou satisfeito, máis ou menos teño un recoñecemento da viña veciñanza, dos órganos institucionais como a Academia. E, eh, o galeguismo aquí está duro de roer a, a unidade de acción. E entón, bueno, eh, naquela xeira setembrina eh, había moita xente que se achegaba a él, sobre todo xente de ámbito institucional e político que non querían quedar fora da raya democrática naquel momento e a chegarse a Florencio. Estes, bueno, eran sobre todo herdeiros do franquismo, que coa, que coa proximidade da figura do poeta querían representar aquí un aquí non pasou nada. A Semade pretendían rehabilitálo para habilitarse eles cos novos tempos de liberdades estando o seu carón. A esquerda resultolle máis doado asimilar o que representaba o homo politicus de Florencio e o compromiso, república, e identidade co país, guerra civil, exilio e democracia. Polo tanto, sintonía e recoñecemento. E para Florencio, logo de máis de 40 anos, unha obra de teatro con profundo sentimento, entre comedia e tragedia de difícil representación, pero con liberdade de guión. Ao tempo, sentíase contento, eh, contento na súa terra pola collida da veciñanza. Os valdeorreses acudiron aos actos atraídos atraídos pola figura con moitas expectativas e algo de morgo, pois era o primeiro exiliado valdeorres coñecido que se presentaba publicamente e con certa cobertura oficial, e, e, emerxente da recente democracia. Fora moita a propaganda satanizante do franquismo cara aos vencidos que marcharan, como era o caso. E pouso hostil dos gañadores ainda había. Primeiro, o 5 de setembro, eh, Florencio leu o pregón das festas do barco. Logo, un, logo dun, e aquí metedes, bello de corpo e mozo de espírito, espetoulles o público. Fai 40 e tantos anos que lisquei de angueiras, ou como tamén se di, delle sebo as canelas, deixei as beiras do sil, e despois da amarguexas vicisitudes, naveguei polo Atlántico e fun ancorar na banda de acolá, do Wolf Stream. A outro día leu o discurso de entrada na Academia que versaba nomeadamente eh, sobre o papel dos exiliados en México. Ao xantar posterior, aberto á cidadanía valdeorresa, acudiron 200 persoas. Tal vez este foi un dos actos civis celebrados en Valdeorras máis conciliatorios. A figura icónica de Florencio, non so entender, logo das súas doces intervencións no ton, non no contido, deulles a moitos ferramentas para entender, entender a traxedia de 1936 e a iniquidade do golpe de Estado. Tamén a súa obra poética, máis alá do localismo lírico. Florencio morreu en California en 1987, cando visitaba as súas fillas, unha vez máis, por sorpresa e fora de sitio, outra volta polas coronarias, non sendo monárquico. Vela aí o itinerario vital deste Valdeorrés republicano e galeguista. Bueno, moi ben, moitas grazas, Ricardo, non só polo contido, senón tamén por axostarte ao, horario. E agora imos facer do modo seguinte, continuamos coa mesa redonda, despois abriremos un pequeno espacio, se é necesario, por se hai preguntas, de debates en todo o que aquí se fale, e logo cerraremos con unha actuación musical que moi xa está previsto no programa. Bueno, e as palabras de clausura do señor presidente da Academia. De modo que perdonando un minuto só... Eh, é eh, outra conferencia. No, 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 que va, eh, a conferencia no. está liquidada. Eh, eh, simplemente eh, facer un agradecemento personal ao papel que xugou a Academia, a Real Academia Galega neste, neste ano que ven rematando, onde un poeta descoñecido é só coñecido prácticamente coa primeira coa primeira publicación aquela que xa ten tempo eh, en Valdeorras e en algúns eh, especialistas na materia, tanto en historia como en literatura, e que levamos un ano moi intenso eh, e a academia ser eh, un agradecemento personal ao seu presidente Víctor e e digamos a todas cantas asociacións, vexos representantes de de eh, de, de entidades como Alessandre Bóveda, organizacións valdeorresas que hai asentadas xa na Coruña, e, e, bueno, e todos aqueles que formaron parte e participaron en difundir a, a o itinerario vital e de compromiso de, de Florencio, que tan acaidamente eh, foi homenaxeado este 22, tanto Florencio como empecé a charla, remato a charla diciendo eh, como o exilio mexicano, o escenario do exilio mexicano, e que foi moi frutífero a meu modesto modo de ver, e que se fixeron moitas cousas, participou moita xente, e moitos nenos das escolas empezaron a coñecer un nome que descoñecían porque non estaban nos libros.